Olá, somos irmã Jacobe. É para min unha gran honra falarvos hoxe sobre o asunto máis importante de todo o mundo. Sabedes, a Biblia di, todos pecaron e están privados da gloria de Deus, e tamén o salario do pecado é a morte, pero o don de Deus é a vida eterna en Cristo Xesús, o noso Señor. Deus é amor, e Deus amou tanto o mundo que deu ao seu Fillo unigénito, para que todo aquel que cre nel non pereza, senón que teña vida eterna. Porque Deus non enviou o seu Fillo ao mundo para condenar ao mundo, senón para que o mundo sexa salvo por el. Cristo morreu polos nosos pecados segundo as Escrituras, foi sepultado, e ao terceiro día resucitou segundo as Escrituras. Máis de 500 testemuños presenciais viron a Xesús Cristo vivo despois de que el declarase: «Eu son o que vive, fun morto, pero velaquí, estou vivo para sempre». E esta é a mensaxe do Evanxeo: cre no Señor Xesús Cristo e serás salvo. A palabra de Deus di: e en ningún outro hai salvación, porque non hai outro nome baixo o ceo, dado entre os homes, no que debamos ser salvos. Hai moito tempo, un home fixo a pregunta: que debo facer para ser salvo? E a resposta que lle deron é a mesma que che dou hoxe: cre no Señor Xesús Cristo e serás salvo. Para máis axuda, visita o enderezo web que aparece na túa pantalla. Somo irmán Jacobe. Que o Señor te bendiga abundantemente e que teñas un bo día.